Ás 8:10 da mañá podemos saudar a Néstor Rego, deputado do BNG no Congreso. Bos días, señor Rego. Hola, bon día. Para falar dos orzamentos xerais do Estado, que xa están no Congreso, por diante ábrese unha negociación e desde o BNG advertían nos últimos días que consideran que quedan curtos en materia de infraestructuras para Galicia. Cales deberían ser as prioridades? Quedan curtos porque non atenden necesidades do presente e tampouco moito menos aínda compensar os déficits históricos que temos en investimento en infraestructuras e tamén en servizos, porque de feito o investimento territorializado na Galiza fica estancado, queda en 1.077 millóns, cando estaba o ano pasado 1.074 millóns, e claro, sí que hai prioridades. Nos entendemos que atender ese atraso en infraestructuras é fundamental, especialmente en infraestructuras ferroviarias. Nos apostamos no ferrocarril porque entendemos que cando se fala de transición enerxética, transición ecolóxica, aplicado ao transporte, iso implica apostar por un medio de transporte eficaz, eficiente, sustentável como é o ferrocarril. E aquí temos moito atraso, non? Temos que modernizar as liñas internas, temos que conectar aínda pois en alta velocidade a rede galega con Portugal. Isto é fundamental, unha vez que ademais o goberno portugués fixo unha aposta decidida pola conexión do eixo atlántico entre Lisboa, Porto e Vigo. Temos que mellorar os servizos, implantar, por exemplo, cercanías ferroviarias. Nada disto está previsto nestes orzamentos e, polo tanto, nos vamos traballar para que poidan mellorar, para que haxa as partidas necesarias, para que pois actuacións como esta ou algunhas infraestructuras viarias ou en políticas sociais tamén no noso país se vexan refletidas. Houbo xa algún contacto co goberno sobre estas contas? Non, aínda non. De feito, os orzamentos pois entraron no Congreso aínda a finais da semana pasada. Estivemos estudando esta proposta, fixemos esta avaliación de que son uns orzamentos claramente insuficientes, que non se entenda ademais que non suba o investimento na Galiza no contexto duns orzamentos expansivos, que a propia ministra de Facenda cualificou como os máis expansivos da historia, en que continúan subindo en investimento as comunidades autónomas que xa tiñan máis peso no investimento en anos anteriores, que están por diante de Galiza, por exemplo, pois Cataluña, Andalucía, Madrid, Valencia, mas que soben tamén outras comunidades autónomas por riba de 10%, 15%, desde o País Vasco até Navarra, Asturias, etc. E no caso de Galiza, pois como digo, hai un estancamento. Isto non é xustificável. Entendemos que é unha mostra máis unha vez de que o goberno español pois non está cumprindo con Galiza, que non lle preocupa especialmente o noso país, e a función do BNG ali é defender os intereses de todos os galegos e galegas, e isto é o que imos facer, tanto con propostas para mellorar o investimento no noso país, como para propostas tamén que contribúan a que estes orzamentos sexan realmente uns orzamentos progresistas e uns orzamentos sociais, porque por moita propaganda esta é a cantilena que ven utilizando o goberno de PSOE e Podemos nos últimos anos, que sempre ten uns orzamentos sociais, mas do noso punto de vista fica moito para mellorar, para que realmente poidan ser considerados uns orzamentos sociais. Entre outras cousas, os 3.000 millóns de euros a maiores que dedican a gasto militar, do noso punto de vista, pois serían moito máis necesarios precisamente en políticas sociais, en atención á dependencia, en aumentar o ingreso mínimo vital, en aumentar as pensións mínimas que non tocan, ou en promover políticas de emprego que contribúan a combater o paro e a xerar tamén oportunidades laborais para moitas persoas, etc. Ese gasto en defensa que sobe un 25%, pode ser un impedimento pro acordo?
Eu teño que dicir con claridade que o BNG está en contra dese aumento no gasto de defensa. En todo caso, nos faremos unha avaliación global dos orzamentos, pero é claro que desde logo non axuda a que haxa un acordo cando nunha situación de extrema dificultades sociais e económicas, cando hai moitas persoas que o están pasando realmente mal, porque a situación que viñamos arrastrando con anterioridade, sumas agora a escalada de prezos, a inflación, que supón, no fondo, supón unha devaluación monetaria, supón un empobrecemento precisamente das persoas que menos recursos teñen, que ven que aqueles recursos que xa eran escasos hai un ano agora aínda dan para moito menos, pois hai a posibilidade de meter unha inxección económica en políticas sociais e en vez deso pois opta por comprar máis armamento, máis tanques ou máis avións, nos igual non nos parece que esa sexa a prioridade neste momento, por lo tanto vamos tamén traballar para que iso se poda modificar, non? Neste contexto internacional en que vivimos, non cree que hai que mellorar a defensa de España? Bueno, nos pensamos que é mellor sempre apostar pola política de paz e de diálogo, de negociación, justamente o que non fixo o goberno español en todo este proceso e o que non fixo lamentablemente a Unión Europea e a OTAN, que avivaron a escalada belicista e, por tanto, nos seguimos reclamando que se poña fin a ese conflito militar canto antes e que se faga pois pola vía do diálogo e da negociación, porque realmente é a única maneira de facelo canto antes, de facelo no curto prazo e de facelo pois logrando ao mesmo tempo que poda parar tamén esta escalada inflacionaria, que o que está facendo é empobrecernos a todos, non? Insistir nas mesmas políticas que se levaron a unha situación que en moitos casos pois estamos vendo extrema, o único que vai facer é agravar esa situación social e económica, pero desde logo non parece que vai a parar a guerra, non? Entón, claro, nos pensamos que hai outras prioridades. Para alén de que, e hai que dicilo, o goberno español que fala de que quere subir o gasto en armamento e en defensa de 1% do PIB para 2%, está actuando de forma fraudulenta, porque están computando exclusivamente o gasto do Ministerio de Defensa, pero hai gasto militar noutros ministerios que, segundo estudos rigurosos, pois xa nos sitúa prácticamente no 2%, en torno ao 1,8%, 22.000 millóns de euros, que é unha cantidade astronómica. Pensemos que todo o investimento territorializado este ano nos orzamentos sitúase en 13.000 millóns de euros, o gasto militar xa está en 22.000 millóns de euros e aínda vai subir outros 3.000 millóns de euros máis. Estamos falando do dobre do que se destina a investimento en gasto militar. Isto é unha barbaridade neste contexto. Entón, un goberno que di que é progresista debería rectificar e facelo canto antes, non? Volvendo ás prioridades que marcaba o inicio sobre estes orzamentos en materia de infraestructuras, esa conexión por alta velocidade con Portugal ou incluso a mellora, non, das conexións ferroviarias internas en Galicia, realmente cree que hai marxe para que o goberno rectifique nesta materia? Realmente hai marxe, é unha cuestión de vontade política e nos esperamos que haxa. Desde logo o BNG está sempre disposto ao diálogo, á negociación, pero tamén con firmeza na defensa dos intereses do noso país. Nos creemos que hai cuestións que non son asumíveis e que non se poden xustificar de ninguna maneira. Por exemplo, dicía, cando o goberno portugués fai unha aposta moi clara por a velocidade, por a alta velocidade no eixo atlántico entre Lisboa e Vigo, con un calendario xa explicitado, pois non se entende que o goberno español non faga o mesmo pola saída sur de Vigo e a conexión entre Vigo e Tui Valença, que son pouco máis de 15 kilómetros,
que é un investimento que desde o punto de vista económico dos orzamentos é perfectamente asumible e, por tanto, unha cuestión de vontade política facelo, pero non o fai, pois non se entende. Creemos que, efectivamente, nestes orzamentos pode haber as partidas necesarias para que esa actuación bote a andar canto antes, ou por falar das cercanías ferroviarias, non? Galiza é prácticamente a única comunidade autónoma que está sin servizo de cercanías ferroviarias. Claro, cando se fala de que se bonifican as cercanías ferroviarias, nos temos que decir, en Galiza non bonifican nada, porque non existen esas cercanías. O problema non é que perdamos a bonificación durante 4 meses ou durante un ano. O problema é que non temos un medio de transporte eficiente como é o ferrocarril para o desplazamento diario nas áreas urbanas e metropolitanas. E por que? Eu preguntei nunha ocasión, nunha interpelación á ministra de Transporte, por que Galiza non ten ese servizo, e non me soubo explicar. O único que dixo é que é verdade que non existía con ese nome, pero que había servizos de media distancia que facían a mesma función, o que é ridículo porque todos sabemos, por un lado, que o servizo de cercanías implica traxectos específicos con frecuencias máis altas e con prezos máis baixos, e por outro lado porque os servizos de media distancia precisamente en Galiza son os que concentran maior número de críticas por o seu insuficiente ou moitas veces deficiente funcionamento. Nestes orzamentos prevese a implantación de cercanías ferroviarias en 5 puntos do Estado español. 2 en Andalucía, un en Madrid, un en Murcia e outro en Castela-A Mancha. Ningún na Galiza. Bueno, pois haberá que preguntarlle ao goberno español por qué. Nós, desde logo, vamos traballar para que isto mude, porque non hai, como digo, razóns obxectivas. Masa crítica existe, hai cidades con 270.000 habitantes que teñen cercanías, a área urbana ou incluso a rexión urbana de Vigo, Pontevedra, ten 750.000 habitantes, a da Coruña, Ferrol, ten 650.000 habitantes e non ten ese servizo de cercanías, e, por tanto, creemos que é momento de poñer fin ao que claramente é unha discriminación no noso país. A demanda que está tendo precisamente agora o tren, neste momento en que están en vigor esas bonificacións, demostra, non, que hai interese por usar ese transporte público en lugar do transporte particular. Quería preguntarlle tamén por un asunto que estamos tratando moito estes días, o que está sucedendo coa pesca de fondo. Onte mesmo había un debate, non, na Comisión de Pesca do Parlamento Europeo, e ali quedaba claro por parte do equipo do Comisario de Pesca que ata a primavera, se hai revisión da decisión da prohibición nesas 87 zonas, desde logo non vai chegar ata a primavera. Que cree que se fixo mal neste tempo para evitar que nos atopemos neste momento, nesta situación? Ben, o primeiro que se fixo mal é unha decisión da Comisión Europea, non só do comisario, da Comisión Europea, hai que dicilo así, que non está baseada en informes científicos actualizados e non está apoiada por informes de impacto socioeconómico, o cal é, digamos, normal no funcionamento e na toma de decisións en calquera administración pública, pero explícitamente na Unión Europea. Por tanto, adoptas unha decisión sin o suficiente aval científico para facelo e sen o diálogo necesario tamén co sector. E a mellor mostra de que unha decisión que non está apoiada científicamente é que a propia Comisión Europea fai unha especie de aclaración que hai que tamén dicir que non é que retirase 41 zonas, sino simplemente que aclara que en 41 zonas que continúan vedadas, en 41 áreas pesqueiras, hai algunhas zonas que están que están entre 100 e 400 metros en que sí se pode pescar, pero fixémonos que isto xera tamén moita inseguranza para os barcos que van faenar nesas áreas pesqueiras, non? Que unha cousa é largar nun punto e outra cousa é que despois ese aparello acabe noutro, podendo levar a sancións, non? Esta é unha decisión ademais moi perxudicial para a pesca galega, non? A pesca de fondo, non só de arrastre, como moitas veces se di, porque aquí pois estamos falando de distintas artes, algunhas que son claramente selectivas e sustentáveis,
vanse ver moi afectadas, non? A frota, este segmento de frota que utiliza arte de fondo en Galiza, calculase que pode perder 75% das súas capturas. É un impacto, por tanto, moi negativo na economía do noso país, na economía, sobre todo, das vilas costeiras, pero que ademais arrastra, non? Porque estamos falando dun complexo mar-industria que está moi ligado e que arrastra tamén algúns outros sectores e, por tanto, que pode significar perda de emprego. Isto non é aceptável se non se fai ademais se non se fai para empezar, como dicía, con apoio científico evidente. Hoxe todo o mundo xa admite que os informes científicos non eran insuficientes nin estaban actualizados e sin informes socioeconómicos. Por tanto, nos reclamamos esa revisión. En principio ibase facer en novembro, despois xa se pasou en decembro, agora xa falan que será na primavera. Parecenos que non pode ser. E que foi o que se fixo mal? Do noso punto de vista, o Ministerio de Pesca non actuou coa suficiente contundencia cando esta é unha decisión que se coñece, que se está barallando desde hai meses. De feito, o BNG hai meses xa antes do verán que presentou iniciativas no Congreso ao respecto. Exixíamos unha actitude máis contundente por parte do Ministerio. Non a houbo. De facto, até a semana pasada en que o BNG tiña unha pregunta ao Ministro no Congreso en relación con isto, non se anunciou sequera que se iba a facer o recurso xudicial. Nós pensamos que o recurso xudicial é necesario, pero tamén reclamamos que se solicita suspensión temporal, unha moratoria, que é unha decisión política da Unión Europea, e tamén que se poñan en marcha medidas compensatorias para o sector mentre dura a prohibición. Deixamos claro isto, que non se trata de medidas compensatorias para cese de actividade, porque nós non queremos que esa actividade poda cesar, non? Queda pouco tempo, señor Rego. Quería preguntarlle, porque estes días tamén se fala do feito de que o comisario forma parte do grupo dos Verdes, aí está tamén o BNG. Ven marxe para presionar o comisario desde ese grupo? Non, de ninguna maneira, non é esa. A presión aínda que facer desde o goberno galego, desde o goberno español, a Unión Europea, que quen toma a decisión, non é o comisario, é a Comisión Europea. E esa é unha información insidiosa que, lamentablemente, nun contexto como este, que debería levar á máxima unidade, e o BNG está traballando por esa máxima unidade de país, está facendo o Partido Popular de forma mezquina, porque ademais sabe que é falso, que esa é unha información falsa. O BNG está nun grupo técnico exactamente igual que no grupo mixto do Congreso, poñamos por caso, pois coincide a CUP por un lado e Navarra Suma por outro, e iso non quere dicir que coincidan absolutamente en nada, nin que teñan as mesmas posicións. É un grupo técnico dentro do Parlamento Europeo, en que ademais, digamos, dentro do Partido Europeo en que está o BNG, é a Alianza Libre Europea, non os Verdes. Porque entón habría que preguntarlle ao Partido Popular por que todas as decisións nocivas, negativas para o noso sector pesqueiro, encabezadas por comisarios do Partido Popular Europeo, nunca ninguén lles dixo que o PP era corresponsable. En todo caso, lle dixemos que era corresponsable, era porque non fixo o suficiente para evitalo. O BNG está o facendo. Temos que deixalo aquí. Néstor Rego, deputado do BNG, moitas grazas por acompañarnos hoxe. Grazas a vos, bon día.